Bueno, boa tarde, noite a todas e a todos. Vamos a dar comezo á convocatoria do pleno ordinario número 14 do 27 de novembro de 2025. Dentro da orde do día, a parte dispositiva, o primeiro punto, aprobación das actas anteriores número 10 do pleno ordinario do 31 de xullo de 2025 e número 11 do pleno ordinario do 25 de setembro de 2025 e a número 12 do pleno ordinario do 30 de outubro de 2025. Hai algún apuntamento sobre as actas? Partido Popular, sobre as actas. Hola, boa tarde. Quería en primeiro lugar disculpar ao noso compañeiro que sigue de baixa, vale? Non temos nada que comentar sobre as actas. Partido Socialista. Tú. Actas. Sí, pero él non estaba. Sí. Nada, eso é simplemente vale. Que na que non estuvo que se abstén. Vale. Señor Lago Álvarez, sobre as actas. Moitísimas gracias, nada que aportar. Ben, pois pasamos a votar primeiro a acta número 10 do pleno de xullo. Votos a favor? Abstencións? Pois queda dictaminada favorablemente. Da número 11, do ordinario do 25 de setembro de 2025, votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a acta. E da número 12 do pleno ordinario do 30 de outubro de 2025. Pasamos a votar. Votos a favor? Abstencións? Pois quedan aprobadas as actas todas. Vamos co punto segundo. Recoñecemento da compatibilidade dunha traballadora municipal. Ben, é un procedemento que xa se dou ao longo deste ano en dúas ocasións. Nada, é un tema administrativo non, totalmente amparado pola lei. O informe de secretaría di que é compatible a actividade que esta traballadora pide, e o que se propón é que o pleno lle recoñeza a compatibilidade para poder levar a cabo traballos administrativos fora da súa xornada de traballo. Turno de preguntas. Partido Popular. Intervención. Sí, perdón. Non, nada que comentar. Bueno, chama a atención que é o terceiro pleno seguido que ven un recoñecemento de compatibilidade dos traballadores. Pero bueno, como nas anteriores ocasións, pois que se ela así o pide, pois que sea para ben e nada máis. Ben, Partido Socialista. Estamos totalmente de acordo. Señor Lago Álvarez. Por miña parte, nada, xa manifestado en outras ocasións, é un dereito da traballadora que menos que reconocerlle por encima de todo, nada máis. Alguén quere facer un segundo turno de intervencións? Non, gracias. Ben, pasamos a votar entón. Votos a favor da proposta? Pois queda aprobada por unanimidade. Ben. Vamos co punto terceiro, mocións de urxencia. Nos imos a presentar unha moción de urxencia como grupo de goberno. Permitídeme darvos copia. A ver. Nós tamén temos unha moción de urxencia. Vale. Nada, debatimos esta e logo debates esa, vale? Teño sin grapar a ISO de 5. Damos un momentiño para que lle botedes un ollo e explicamos a urxencia.
Mirache dela. Ben, pois vou explicar a urxencia, vale? Como sabedes, aquí falamos dunha obra que se levou a Augas de Galicia para pedirlle que financiasen parte de dita obra. Foi presentada unha emenda aos orzamentos da Xunta de Galicia para que esta obra se inclúa nos orzamentos da Xunta. A urxencia ven dada porque a presentación da emenda foi posterior á convocatoria das comisións de información e o debate das enmendas aos orzamentos serán antes do próximo pleno. Entón, non había forma viable de presentala antes da convocatoria da comisión, de aí o motivo da urxencia. Sobre a urxencia, Partido Popular? Non temos nada que decir. Nós xa votamos no seu momento a favor de solicitar esta colaboración e vamos a seguir votando a favor. Ben, Partido Socialista, sobre a urxencia? Bueno, pois nós, antes de nada, queremos manifestar a nosa vontade de que desexamos que o compañeiro do Partido Popular se reincorpore canto antes, que se mellore da súa dolencia e nada máis. E con respecto á urxencia, estamos de acordo totalmente co que dixo a señora alcaldesa e queremos que é urxente. Señor Lago Álvarez, sobre a urxencia? Por minha parte non teño problema ningún en votar a urxencia desta moción. Ben, pois pasamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia? Pois queda aprobada a urxencia. Ben, paso entón a explicar agora a moción. Ben, como xa dixen, agora mesmo estánse debatindo, están en proceso de emenda os orzamentos á Xunta. Os orzamentos da Xunta este ano deixan ao noso Concello sen investimento. Non hai ningún investimento en inversión plantexado para o noso Concello. Foi presentada unha emenda aos orzamentos no que se pide a inclusión deste proxecto nos orzamentos do ano 2026. Como creemos que hai consenso nesta obra, que foi unha obra que xa foi aprobada en pleno, agora o que queremos é que todo o arco parlamentar do Parlamento de Galicia aprobe esta emenda e se inclúa esta obra que se pide dende o noso Concello. Por iso o que se solicita é ao arco parlamentar que apoie esta emenda e se pide, como se di nos acordos, solicitar ao Parlamento de Galicia que acorde a inclusión da emenda nos orzamentos xerais da Xunta de Galicia para o exercicio 2026 da emenda relativa ao proxecto de saneamento en baño na estrada 550 Boa Vista a Laxeiras. Segundo, dispoñer que esta solicitude sexa remitida a todos os grupos que integran o arco parlamentario galego para o seu coñecemento e consideración e ordear tamén o traslado desta solicitude á Presidencia do Parlamento de Galicia para os efectos oportunos. Ben, turnos de palabra sobre a moción, Partido Popular. Bueno, nós xa no seu día votamos a favor desta moción. Sabemos que todas as obras de saneamento son moi complicadas e que necesitan a colaboración de todos. O que votamos en falta aquí é algún compromiso por parte do Concello que non aparece, simplemente se limitan a pedirlle a outro que faga a obra, pero bueno, entendemos que efectivamente é unha obra moi costosa, como outras que hai de saneamento e que é necesario que entre todos seamos capaces de, a través de emendas ou como sea, pois de garantir a execución desta obra que é necesaria. Sabemos que as partidas non sempre aparecen nominativamente nos orzamentos e aí, como en outras veces, pois xa manifestamos tamén, pois votamos en falta unha xestión importante pola súa parte, porque efectivamente aquí di que non tuveron máis resposta, pero non sei se vostedes interesou máis por este asunto. De calquera caso, nós entendemos que son obras complicadas, difíciles de afrontar desde o Concello, e que necesitamos a colaboración de outras administracións. Ben, rematou? Sí, gracias. Partido Socialista? Bueno, estamos totalmente de acordo con que é urxente esta obra, pero
a nos sorpréndenos moito porque está claro que o Concello de Muros non somente solicitou esta obra, sino que solicitou a Xunta de Galicia moitas outras obras no mandato do PSOE, no mandato do Partido Popular e no mandato do BNG. Nunca conseguimos nada, nunca, durante moitos anos. Aparece Barbanza con un número importante, 1 millón non sei cuánto, e resulta que vai distribuído para o corredor de Muros Noia, menos mal que este ano non volveron a meter nos presupostos a rampa de Esteiro, porque como está feita, na meteron, pero sempre a meteron, sempre lle chegou de superfuixio, dixe así, non? Bien, entonces, parécenos moi extraño que desde o Partido Popular digan que non ven o compromiso do Concello. O compromiso do Concello non soamente fomos ali a pedirlle esta e moitas outras obras, sempre con 1000 disculpas peregrinas, sin ningún argumento, e sempre fomos tragando. Entonces, estamos movendo da mellor forma todas as ferramentas que temos a nosa disposición. Esta moción ven a ser unha petición a gritos, de decirlle Aguas de Galicia, por favor, sabedes de sobra que temos unha carencia moi importante co Concello de Muros, cos seus medios non somos quen de facer este tipo de obras, e según invertides en outros concellos do Partido Popular, que o digo aquí tamén, cando gobernou o Partido Popular no Concello de Muros, non vimos esa vontade de invertir no Concello tampouco. Nos creemos, e desde logo o Grupo Socialista en aquel momento, creemos que cando gobernaba o Partido Popular, que si iba a haber esa vontade da Xunta. Pois tampouco se veu, porque non se veu, o sea, 0 euros outra vez, o sea, que non pon 0 euros, pon non sei que número, pero ao final a Muros non lle toca nada, toca a Lousame, toca a Noia, toca o corredor, toca a todos os lados, pero a Muros non lle toca nada. E logo de repente aparece unha minúscula obra en Portos ou de Costas, pero do que lle fai falta ao Concello e ao pobo non hai nada, durante moitos anos pola Xunta de Galicia. Entón, o Partido Socialista estamos un pouco non, moi decepcionados ca atitude da Xunta. E ora que me veña a decir vostede que non se nota o compromiso do Concello, cando o Concello, a petición da Xunta de Galicia, realizamos varios proxectos, a petición deles, varios proxectos, que tendes que traer un proxecto para saber de que estamos falando e cal é a necesidade. Fixeron os proxectos, invertimos nos proxectos e ao final chega o resultado e nunca están os proxectos que nos presentamos. Esta moción ven a ser unha petición a gritos de decir como temos que pedilo para que miredes para Muros. É imposible, o sea, non sabemos cal é a teima que teñen co Concello de Muros o Partido Popular e a Xunta de Galicia neste caso. As últimas intervencións e as últimas achegas do Concello de Muros foi no bipartito. Porque ao final acaban dicindo hai unha actuación, unha inversión no Concello de Muros de non sei cantos millóns de euros. E resulta que todos eses millóns de euros, cando se fixeron as depuradoras, cando se fixo a rede secundaria, todo foi no bipartito, PSOE e BNG. No PP non hai un euro invertido en saneamento, ni un euro. Entón, agora que veña dicindo, é que non vemos que o Concello se molle. O Concello fixo proxectos. O Concello foi varias veces a Xunta de Galicia. E é igual, o sea, a min isto recórdame moito cando íbamos a pedir, porque a min chamoume moita atención, cando íbamos a pedir os obradoiros. Cando íbamos a pedir os obradoiros, gustaballe moitísimos proxectos, que ben, sí, moi bonito, moi, sí, parécenos moi ben. Chegaba o día dos obradoiros, 0 euros. E agora estamos pasando exactamente igual. Creo que os veciños e as veciñas de Muros, independientemente do color, porque xa digo, xa estuvo o Partido Popular e 0 euros outra vez, independientemente, terá que contarnos a Xunta cal é o problema que ten co Concello de Muros para deixarnos sempre fora dos seus orzamentos. E agora fixemos un esforzo desde o Concello facendo un proxecto importante, dicíndolle isto é o que nos fai falta e outra vez non aparecemos.
Si eso é dicir que o Concello de Muros non puxo interés e non hai compromiso polo Concello de Muros, pois non sei que temos que facer. O mellor ir a caballo. Rematou. Señor Lago Álvarez. Sí, gracias, presidente. Está clarísimo, decir, esta é unha obra moi importante para sacarse de encima moitísimos mortos. Si chamamos os mortos as continuas multas que está impoñendo Augas de Galicia ao Concello. Multas, apercibimentos, unhas e outras. Por suposto que vou a votar a favor da moción, pero me cabe dicir que aquí se di solicitar ao Parlamento de Galicia que acorde a inclusión da emenda nos orzamentos xerais da Xunta. Eu creo que a estas alturas, vamos, non é precisamente o Parlamento, sería a mesa do Parlamento. É como dado de que emendas presentadas por un grupo ou outro grupo. Supoño que tanto polo Partido Socialista como polo BNG se presentaron emendas pedindo a inclusión desta obra, darlle nome e apelidos nos orzamentos xerais da Xunta. Supoño que sí, porque prácticamente me dá a impresión que a estas alturas prazo de emendas unhas cousas e outras están xa pechados. Están pechados. Xa está presentada a emenda. Agora o Parlamento ten que votar a favor dela ou en contra. Nós o que lle estamos pedindo... A emenda está presentada. Sí, está presentada. A emenda está presentada. Iso é importante. Agora é o Parlamento que na ten que aprobar ou non. Bien. Bueno, problema de redacción lixeiro, pero vamos, perfectamente pasable. Nada máis. Alégrame ver que hai apoio a esta obra, que todos entendemos que é necesaria. Oxalá fose a única obra necesaria, pero bueno, esta, como ben dixo o señor Lago Álvarez, pois hai varios requerimentos que non hai multas, dende que nós entramos non hai multas de Augas de Galicia, pero a realidade é que non hai multas porque atendemos todos os requerimentos de Augas de Galicia. A única multa que nos entrou, hai que dicir que o único expediente que sí que houve que chegar a pagar por parte de Augas de Galicia foi unha multa e tamén quero expoñer cal foi a situación desta multa porque creo que é moi representativa dun requerimento que chegou que por un motivo o sistema de notificacións da Xunta non entra por rexistro, chega por un notifica e houve un erro, non é igual de quen veu que non se lle dou rexistro a esa entrada. Atenderonse os requerimentos que facía Augas de Galicia, pero non se lle contestou con que se atendían. Entón, cando mandaron outra vez un segundo requerimento, contestóuselle que estaban atendidos os requerimentos, que estaba solucionado o problema que estaban dicindo. Dixeron, vale, a resposta de Augas de Galicia foi, vale, xa vimos que solucionachedes todo, pero non contestachedes en tempo, 500 euros. E, bueno, houve que pagar 500 euros. A día de hoxe, todas as multas que pagou o Concello por parte de Augas de Galicia foron 500 euros por este tema que non deixaron nin pasar o trámite administrativo de que se colaran uns días no envío da solicitude. Sobre que bota en falta o compromiso do Concello, dicía a portavoz do Partido Popular, bueno, o primeiro compromiso do Concello empeza cando encarga o traballo porque os proxectos hai que pagalos. Entón, a primeira inversión que fai o Concello xa é na redacción do proxecto, que, por certo, parte dun requerimento feito por Augas de Galicia, aínda que sabíamos, evidentemente, que estaba esa necesidade, había tamén un requerimento. Ademais, direille que este goberno reuniuse con Augas de Galicia, fomos alá, houbo moitas reunións con Augas de Galicia prácticamente dende o primeiro día. Eu creo que levábamos un mes cando tivemos a primeira reunión na que viñeron os inspectores de Augas de Galicia, logo fomos nós a Augas de Galicia, preocupámonos por esta obra e preocupámonos tamén polas obras que sabíamos
que durante o seu mandato se enviaran para pedir financiamento, porque teño dito aquí moitas veces os proxectos que xa están feitos, é tontería tirar con eles, non sabíamos que estaban pedidos, preguntamos varias veces en que situación estaba, e faime gracia que vostede diga que o que non sabe se se fixo un seguimento desta petición, sí que se fixo un seguimento desta petición, e máis das súas, e neste seguimento que se fixo das peticións que facían vostedes, comunicáronos que no seu momento, nunha das obras que vostedes pediron, fixéraselle, creo que era na de Ensuela, non lembro exactamente, pero creo que era na de Ensuela, fixéranselle un requerimentos por parte de Augas de Galicia que nunca foron contestados. Entón, nos facemos seguimento do noso, tamén do que xa se fixo, ainda que fixesen vostedes, nos non tiramos co traballo de ninguén, facemos seguimento do que vostedes fixeron, pero non nos boten en cara que non estamos facendo seguimento, cando sí que o facemos, se podo lle dicir que facendo este seguimento do noso máis do seu, caemos na conta de que vostedes non estaban facendo ese seguimento. Polo demais, os orzamentos da Xunta deste ano, nome e apelidos para muros non teñen ningún. E sí, é verdad que pode haber algunha partida por aí perdida que acabe desembarcando no noso concello, pero nós por seguridade preferimos que nos orzamentos xa poña o nome e apelido, porque se está, é máis fácil de reclamarlo. Se non, dependerá da vontade que haxa nese momento ou de 50.000 factores externos a nós, pero se leva nome e apelido xa no orzamento, mellor. Entón, creo que nós cremos que é moi importante que esta emenda parta do respaldo do pleno e que chegue a todos os grupos coa petición unánime de todo o pleno do noso partido, do Partido Socialista e do Partido Popular e do señor Lago Álvarez como grupo independente que, inda que non teña representación no arco parlamentar, pois entendo que tamén ten de cara as eleccións autonómicas, a xente que votou o señor Lago Álvarez, alguén vota tamén nas autonómicas, que se den conta tamén o resto dos partidos. Partido Socialista? Nada máis. Ai, perdón, Partido Popular, saltei así un pouquiño. Xa me dou conta de que non salta. Bueno, teñen o mesmo discurso que teñen sempre, que a Xunta non invierte muros. Recoméndolle a vostede que mire, entre na base de datos de subvencións e vexa nos últimos 3 ou 4 anos os investimentos que fixo a Xunta e os investimentos que fixo a Diputación e pode comparar. Entendo que non fagan os presupostos, porque claro, nas partidas dos presupostos os ingresos proceden da Xunta. Entonces, estalle costando facelos porque teñen que reflexalos aí. O entendo perfectamente. 3,5 millóns, vale? Nos últimos anos, 800.000 euros temos polo outro lado da Diputación. Estamos esperando tamén por eses investimentos prometidos pola Diputación, porque non dan chegado, vale? Que tampouco dan chegado, xa preguntaremos despois no noso turno por eles. En calquera caso, como decía, é unha obra necesaria, é unha obra importante, nós estamos de acordo en que se pida toda a colaboración necesaria para executala. Partido Socialista, agora sí, perdón. Ahora sí. Me viene a contar usted, me viene a comparar usted as inversións da Diputación cas da Xunta de Galicia no Concello de Muros. De verdad que me lo viene a cuestionar. Pues me parece que tiene mucha cara, que tiene mucha cara. Porque las partidas que leyó usted, los 3 millones y pico, casualmente se terminan en olla. Pero como ponen Barbanza, pues, y si no, me tendrá usted que desglosar a ver dónde se invirtieron en muros. Vale, me parece vergonzoso que usted haga esa comparación, pero yo entiendo perfectamente que la gente que está muy adoctrinada, como los soldados del Partido Popular, sean capaces de venir a decir esto al pleno de Muros. Me parece que los soldados, esos soldados que vienen adoctrinados por el Partido Popular, sean capaces de decir esto, pero no fueron capaces de aparecer en Muros cuando estuvo gobernando usted. No fue capaz de venir a visitar a Muros. Apareció un día escondido media hora en la playa del Ouro, pero aquí al Concello
no lo pisó. ¿Por qué? Porque le da vergüenza, porque aquí no se puede venir a saludar y dar palmadas en la espalda. Los vecinos de Muros tienen el mismo derecho que cualquier otro vecino, que los de Lousame, que los de Noia, que los de Ribeira, que los de Lalín, que los de cualquier otro sitio. Y resulta que el trato es totalmente discriminatorio, ¿vale? Totalmente. Y lea lo que lea, porque son capaces, yo me acuerdo que usted acabó diciendo en este pleno de la corporación que habían invertido en saneamiento no sé cuánto. Resulta que la inversión del saneamiento viene del gobierno bipartito, viene todo de ahí, porque las depuradoras se hicieron en esa época, porque la red secundaria se hizo en esa época. Me parece denigrante que usted sea capaces, como saben positivamente, que si no es por la Diputación de La Coruña, el Concello de Muros lo iba a pasar muy mal, los vecinos del Concello de Muros, si no es por la Diputación de La Coruña, que está gobernada por el PSOE y por el BNG, ¿vale? Y mientras estuvo gobernando el Partido Popular, también sentimos las restricciones de la Diputación, y ahora volvimos a ver la luz con la Diputación de La Coruña. Entonces, como dice el refrán, ojalá la conserven muchos años con ese gobierno, porque si tenemos al Partido Popular, como tenemos en la Xunta de Galicia, vale, lo íbamos a pasar como nos está pasando ahora, que nos mandan, nos indican que tenemos que hacer unos proyectos y cuando invertimos con el dinero de todos los vecinos de Muros en esos proyectos, nos dicen que no, vale, se atreven a todo eso y más. ¿Cuál es el motivo? Pues yo no lo sé, pero es así, y no solamente con el proyecto de saneamiento. Vamos a hablar de otra cosa, hablemos de la sanidad. Volvemos a lo mismo. Tenemos un déficit en sanidad de pediatras, y lo digo así de claro porque me toca cerca, porque tengo un nieto, ¿vale? Y entonces lo digo así de claro. ¿Dónde está la asistencia del pediatra? ¿Dónde está en Muros? Pues no, pues pasamos para un lado y pasamos para el otro. Y siempre igual. Y yo vuelvo a repetirlo. Yo cuando gobernó usted dije, gobierna el Partido Popular, vamos a apoyar ahí porque desde la Xunta nos van a mirar para nosotros. Pues no, lo único que hicieron fueron venir a comer y aplaudir, pero nada más. Usted mucho de gancho con los que vinieron, pero ni un céntimo el pueblo de Muros. Vergonzoso, vergonzoso. Ahora, yo entiendo perfectamente que ustedes defienden lo indefendible, porque están adoctrinados para eso. Pero es que nosotros, los de izquierdas, nadie nos adoctrina para decir lo que no es verdad. Y si esta situación se diera con mi partido, estaría diciendo absolutamente lo mismo que digo hoy del Partido Popular. Es una vergüenza lo que está haciendo con el Concello de Muros. Vale, y acabamos de invertir una cantidad importantísima en un proyecto que nos pidieron ellos, que nos pidió la Xunta, para decirnos que no les vale. No que no les vale, sino que no toca, ¿vale? Y son capaces de venir aquí a decir, estamos de acuerdo con el proyecto, pero búsquense la vida, que nosotros somos del Partido Popular, estamos muy de acuerdo con que la Xunta no lo vote. No les da vergüenza. A mí me daría vergüenza, señora alcaldesa. Vale. ¿Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez. Teñamos paz por encima de todo. Sí. Teñamos paz. Pouco que engadir a todo isto. Pouco engadir. É unha obra necesaria, é unha obra que no seu momento do que aquí se menciona da lei, o decreto tumbatal, que é obligatoriamente tena que aprobar, está dotado económicamente, pois moitísimo millor, tena que aprobar o Consello da Xunta. En consecuencia, a levalo o millor que se poda, a ver se é capaz de que se aprobe a emenda presentada por un ou por outro grupo e se dote económicamente no presuposto, en definitiva, que se lle poña nome e apelido a esta obra. Gracias. Ben, pois xa para pechar os turnos de intervención voulle contestar, señora Monteagudo. Sí, temos o mesmo discurso de sempre, porque vostedes, o Partido Popular, segue a facer o mesmo de sempre. Non invertir en Muros, e mentres non invirta en Muros, vamos a seguir dicindo que non invirte en Muros, e vostedes dirán que temos o mesmo discurso de recordarlo. Nós o que lle pedimos á Xunta é que faga un reparto xusto e transparente entre concellos, que plantexen uns criterios
que sexan obxectivos, como se fai precisamente dende a Deputación co reparto do POS, que hai uns criterios que van en función de poboación, de dispersión e demais, poden nos gustar máis ou poden nos gustar menos, pero son os que hai. E son igual, independentemente da cor que gobernen cada concello. Nos a Xunta pedimos eso, que sexa transparente e equitativa en todos os concellos, e o mellor hai algún concello do Partido Popular, gobernado polo Partido Popular, que os concellos non son dos partidos, son da xente, pero bueno, gobernado polo Partido Popular, o que lle corresponde máis, ou algún o que lle corresponde algún concello do BNG o que lle corresponde menos. Bueno, son cousas que pasan, pero mentre sexan criterios xustos e obxectivos, pois, digamos, a mesma vara de medir para todos. Pero aquí vemos que non é así, que ano tras ano, sí, o goberno da Xunta presume de aprobar orzamentos, pero de que nos sirve a nós que aproben orzamentos se a nós nos deixan fora? Fala de que os ingresos que recibe o Concello dependen da Xunta, os do SAF, por exemplo. Falamos do sobrecusto que lle supón ao Concello un pago que ten que afrontar a Xunta pola lei de dependencia. Eso estámoslo asumindo directamente os concellos e, bueno, por sorte, no noso concello, por sorte, facendo esforzos e quitando do outro lado, é así, pero damoslle a importancia que ten. Nós pensámoslo moitas veces, falábamoslo incluso a semana pasada, que hai veces que dis, que facemos? Deixamos en servicio a xente ou deixamos sen días de libranza a unha traballadora, por exemplo? Porque estas cousas pasan. É moi difícil tomar esa decisión, porque eu que creo que quen ten pedido un día ou quen ten unha vacación plantexada ten dereito a desfrutala, tamén creo que a xente que ten unha necesidade ya hai que cubrir. Estamos xogando con dous temas moi sensibles e resulta que aí a culpa recae nos concellos, non recae nos responsables, porque ao final, como quen dá o servicio é o concello, inda que non lle toque, quen apanda cos problemas tamén é o concello. Vamos, se fose botar piche, a Xunta enseguida collía o relevo, que hai empresas que queren botar piche, pero as leis de cuidado son complicadas. Atender os servicios dos cuidados son complicados, non hai xente para atendelos, porque son traballos moi duros e que non todo o mundo vale para eles. Entón, pois, a Xunta díase marrón millor que só coman os concellos, pero é que non só nos comemos a xestión, sino que tamén nos comemos o financiamento. Esos son os cartos que di vostede que ven da Xunta, non? Estes son os ingresos que manda a Xunta aos concellos. O mantemento dos colexios, o mantemento das escolas infantiles, a Xunta colleu e moi alegremente dixo que iban poñer a fajo como Feijóo co ano top, a gratuitidade das escolas infantís de 0 a 3. Pero, claro, é moi doado poñer a gratuitidade cando lle faz pagar a metade da matrícula ao concello. Sí. Isto é un invito eu e pagas ti, pero con todas as letras. Cando, ademais, resulta que cas escolas infantís privadas, aí o concello non paga nada, porque é unha escola infantil privada. Págalle todo a Xunta, pero as escolas infantís públicas, pois nada, a Xunta colle e manda a liquidación, pero que ademais tamén nos manda o mantemento. Bueno, pois é o que hai, tócanos a nós pagar a festa mentre se les din que a montan eles, non? Bueno, para non enredar demais e para non desviarnos do tema, nós creemos que esta obra é necesaria e creemos que debe haber que cada un de nós, dende os nosos respectivos grupos, porque neste caso é un tema totalmente político, debemos facerlle presión aos nosos representantes no Parlamento e pedirlle
que deixen a un lado as cores políticas e fagan unha inversión nun pobo que leva anos sen recibir un triste proxecto de calidade e necesario. Sen moito máis, vamos pasar a votar. Votos a favor da proposta? Pois queda aprobado por unanimidade. Máis mocións de urxencia, Partido Popular tiñan unha, verdad? Expoña a urxencia. Bueno, a urxencia é motivada porque non vai haber máis que un pleno ordinario antes de que remate o prazo previsiblemente de presentación de obras ao POS e, bueno, queríamos presentar esta proposta con tempo suficiente para que se podan tramitar os proxectos ou permisos que correspondan, si así o considera o pleno. A urxencia é motivada por eso, porque o prazo rematara a primeiros do mes de febreiro e se o traemos ao pleno ordinario do mes de xaneiro, pois xa non daría tempo de tramitar nada. Entonces, a urxencia ven motivada polos prazos que se van a manexar na aprobación de propostas para o PROS. Bueno, sobre a urxencia, é certo que o próximo pleno ordinario xa é o de xaneiro, pero, bueno, estas son obras que esta situación era a mesma antes da convocatoria das comisións informativas, polo que se puido ter incluído antes. De todas formas, eu considero que é un rogo e así mesmo apunta a Secretaría. Ao final o que están facendo é pedir que se inclúan unhas obras nunha proposta que ten que elaborar o grupo de goberno. Estamos propoñendo que o pleno aprobe a inclusión desas obras na proposta de POS. Non é un rogo, é unha moción que necesita a aprobación plenaria. É que non é competencia do pleno. É competencia do pleno decidir cales obras se van a incluir no POS. Non, o pleno ten que aprobar a proposta do POS, pero isto non é unha proposta do POS. Vostedes aquí o que fan é pedir que se inclúan unhas obras na proposta do POS. Non, se aprobamos isto, estamos pedindo aquí é que se elaboren e tramiten os proxectos para a cuberta de pabellón Xosé Lago de Esteiro e acondicionamento e mantemento do cemiterio municipal de Atalaya e que en función do orzamento disponible incluíron na proposta de POS.
Claro, mire. Xa sabemos que vostede, o que non lle interesa, que trata como un rogo, pois xa está. No, Moi ben, é un rogo, queda como rogo. Señora Monteagudo, vale, retiro deixa como rogo ou... No, eu quero que se vote a urxencia e a moción, pero se a van a dar tratamento de rogo, me está dicindo que non vai a dar opción de votala. Señora Monteagudo, eu si lle mando isto á Deputación, a Deputación isto non o entende como unha proposta de pos. Vostedes aquí o que están facendo é pedir que se inclúa no proxecto do POS e na proposta que se faga do POS que se inclúan estes proxectos. Aquí non hai proxectos, non hai unha cantidade económica, non hai un proxecto, hai propostas de actuación que se poden ter en consideración, pero o Pleno non pode decidir sobre propostas... Xa decidiu, hai 2 anos xa adoptou ese acordo. Entonces non sei que, porque antes se podía... Señora secretaria, considera isto un rogo? Ou... Eu non teño a información suficiente para emitir informes sobre isto. De verdade. Bueno, sobre a urxencia, nós non imos a votar a favor da urxencia porque consideramos que é un rogo, que o pode incluir perfectamente como un rogo, ten cabida como un rogo. Entón, a propia regulación di que as mocións teñen que ir naquelo que non teña cabida como un rogo. E isto entendemos que ten cabida como un rogo e que vostede pode ler sin problema esta moción no seu turno de rogos. Partido Socialista, sobre a urxencia. Sí, nós estamos de acordo que isto que non é unha moción, que é un rogo, claramente. Estánlle rogando, pedindo ao grupo de goberno que teñamos a ben entender que o Partido Popular na oposición interesaríalle ou gustaríalle que se tuveran en conta as súas peticións. Estas obras xa se aprobou a súa prioridade. Señora Monteagudo, non está no seu turno, por favor. Ou hablar, que era ahora? Yo. Vale. Entonces, volvemos a aprender. Nós queremos que é un robo, tamén, o sea, independientemente de que estemos máis de acordo ou menos de acordo con que teñamos que ter na cabeza isto que vostedes están pedindo, é un robo, claramente un robo, o sea, non é unha moción. Entonces, se lo quere proponer como ruego, parecenos moi ben. O sea, isto non é unha moción de ninguna maneira, isto é, señores grupo de gobierno, nos gustaría que en el POS tuveran a ben pensar en poder incluir estas obras. É un robo. Ni máis ni menos, está clarísimo. Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez, sobre a urxencia. Bueno, vexo que non me toca a min solo, e non por eso me alegro, en absoluto. En absoluto, porque se vamos a discutir se é un robo, se é unha moción, se é unha clemencia, ou se é, non sei xa como chamarlle a todo isto, pois non acabaríamos máis. Están ustedes centrados en non admitir, ningunha proposta que se poda facer por parte de quen non forma parte do grupo de goberno. É o que hai. É o que hai. A estas alturas sería tan sencillo, dispós de en febreiro, con esa manifestación de que se iban a reparar o arranxo da cuberta do pabillón Xoselago, estou seguro que o van a facer, e que xa está feito o proxecto. Pode que lle doa, ahora mismo o Partido Popular, en outras ocasións, pois tamén o digo eu, que o diga quen non está gobernando. Pero tamén, os que estamos fora, temos dereito a propoñer unhas e outras. Con todo, para min, isto non é un rogo en absoluto, é unha moción que teña algún defecto na presentación, perfectamente salvable. Consecuencia, eu, se estou de xenio, me dura 3 minutos nada máis. Vou votar a favor da urxencia. Segundo turno de intervención sobre a urxencia, Partido Popular. Entendo que a urxencia recoñecedes porque está clara, vale? A aprobación do POS está prevista para primeiros deste mes de decembro que vai a entrar e o prazo de presentación de propostas rematará pois sobre os primeiros días do mes de febreiro. Bueno, non queredes, efectivamente, non estades dispostos a atender nada, ni siquiera isto que se aprobou aquí como obras urxentes e prioritarias, en algún caso, e en outros
se aprobou por vos, polo grupo de goberno, como unha declaración de intenciones. Entonces non hai moito máis que decir, vamos, está claro que non estades dispostos a razonar nin admitir ninguna proposta que veña sea do que sea e que veña deste lado e, bueno, pois nada máis. Deixades clara a vosa postura de que non queredes nin opcións, nin propostas, nin nada de parte dunha parte moi importante desta corporación. Pero, bueno, tramitaremoslo como un rogo e seguiremos insistindo para que estas obras se teñan en conta. Nada máis, moitas grazas. Ben, voume referir á urxencia única e exclusivamente. Mire, temos que ter a mesma vara de medir, e aquí refírome aos dous grupos. Temos que ter a mesma vara de medir con uns e con outros. Se cando o señor Lago Álvarez insta a alcaldía a facer algo é un rogo, porque instar a alcaldía é un rogo, é unha forma velada, pero é un rogo. Pedir que o grupo de goberno elabore e tramite uns proxectos tamén é un rogo. Unha proposta que se aprobe no pleno hai que cumplila. E aquí non sabemos se isto se pode cumplir ou non se pode cumplir, non sabemos cantos cartos hai, non sabemos canto costa cada un dos proxectos que vostedes plantexan aquí. Non sabemos aínda definitivamente cantos cartos van a vir no pós-2026. Entón, como rogo está moi ben. Señora Monteagudo, por favor, respete os turnos. Por favor, señora González, tamén, respete os turnos de palabra, vale? Perdón, señora Alcaldesa. Cada un no seu turno expón. Agora mesmo, este acordo de aprobarse sería papel mollado. E non ten lógica votar nun pleno algo que sabemos que é papel mollado, porque non se pode obrigar a cumplir algo que non é tangible. No pleno. Non, señora Monteagudo, e volvo a repetir, por favor, respete o seu turno de palabra. Ten moi mala costume de intervir cando non lle toca. Partido Socialista, sobre a urxencia. Pois nós estamos moi contentos de que por fin a señora portavoz do Partido Popular se dera conta de que está ante un robo e o propoña como robo, co cal estamos de acordo que é un robo. Señor Lago Álvarez, Nada máis. sobre a urxencia. Ben, pasamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada a urxencia. Hai máis mocións de urxencia? Ben, pois entón pasamos á parte de robos e preguntas. Quedaron a semana pasada, pero estou ben. O mes pasado, sin contestar unha pregunta do Partido Popular que preguntaba por dúas auditorías na rede de saneamento. Non se contratou ningunha auditoría na rede de saneamento, non hai ningún pago de ningunha auditoría na rede de saneamento. O que hai son dous proxectos que minoran, un deles minora pérdidas na rede de abastecemento e o outro minora, evita filtracións na rede de saneamento, pero son proxectos, non son auditorías. Eu imagino, despois de revisar todos os decretos e todas as facturas que se pagaron no anterior mes, nos decretos que estaban, entendo que a confusión pudo vir destas dúas facturas. Como vostede tampouco nos dixo exactamente en que decreto ou que número de factura era, pois imagino que fai referencia a eses dous proxectos, pero non se fixo ningunha auditoría da rede de saneamento. Preguntaba o señor Lago Álvarez polo regulamento do uso do galego no Concello de Muros, se a abogada do Concello se refire no xulgado en galego. Pois a maior parte das veces sí, hai situacións que por unha cousa ou outra pois se ten que referir en outra lingua. E preguntaba tamén polo decreto 512/2025, polo que se lle impoñen que se lle avisa a Portos de que se poden poñer multas coercitivas, unha orde de execución.
Pregunta se Portos presentou algún recurso e non houbo contestación por parte de Portos. Rogos e preguntas do mes en curso, Partido Popular. Moi ben, pois vamos a empezar por rogarlle ao grupo de goberno, vale, que teña en conta as obras que mencionamos sobre a cuberta do pabillón Xosé Lago de Esteiro e de acondicionamento e mantemento do cementerio municipal de Atalaya, así como a renovación e a mellora do lomeado do casco histórico de Muros na elaboración do POS. Levamos varios POS que únicamente se destinan a gasto corrente, vale? Xa llo dixemos en outra ocasión, se vostede entra na páxina do Plan Único da Diputación, as únicas obras que vai haber no Concello de Muros son as obras que se fixeron no anterior mandato, porque agora mesmo pois, todo se destina a gasto corrente. Nós non entramos en si parte dese diñeiro que debería ser para obras se destina a gasto corrente, pero sí que entendemos que estas obras son urxentes e prioritarias, así se declararon por parte do Pleno hai xustamente 2 anos, vale? E as outras, como indicaba antes, pois foron vostedes mesmos quenes aprobaron unha declaración de intencións na que vos comprometíades a efectuar unha serie de investimentos con cargo precisamente a ese gasto corrente e entre eles pois están estas obras. O sea, que nin cumplides o mandato do Pleno, nin siquiera cumplides os vosos acordos. Rogámosvos que as teñades en conta porque son obras igual que as de saneamento, pois necesarias, urxentes e que van a redundar non en beneficio do Partido Popular, senón dos veciños de todo o Concello. Tamén lle rogamos que limpen, por favor, a entrada do Concello, porque temos varias queixas de persoas que viñeron, bueno, pois pola mañán e encontran que a porta do Concello pois está, bueno, xa de restos de papeles e de bolsas e de cousas e nos din que é unha imaxe pois bastante lamentable. Tamén lle rogamos que mostren algo de dilixencia a hora de pagar as axudas do casco, porque creo que hai 4 aprobadas e as 4 están sen pagar. Vale. Tamén lle rogamos que melloren o funcionamento da piscina municipal, temos múltiples queixas, vale? Sobre que hai socorristas en titulación, sobre que se están suspendendo as clases de zumba e de yoga, sobre que a agua sale fría, sobre que hai atascos, bueno, que desde hai xa bastante tempo e queremos saber, pues, rogámoslle que tomen algunha medida para solucionar estes problemas. Vale? Contéstalle o Concelleiro de Deportes sobre a piscina. Sí, pero pode... Bueno, non, se queres contesta, me dame igual. O dos socorristas, bueno, iso é mentira, basicamente porque non tiñan o carné, que en teoría hai que ter colgado os carnés, as copias dos carnés de socorrista, e había 2 que non o tiñan, pero xa se requirirono e enviouse, xa está, solucionado. E despois o da agua fría, pois, foi porque a señora da limpieza que empezou nova non sabía que non se podía baixar o cuadro eléctrico, e baixou o cuadro eléctrico e enfriou todo durante todo o fin de semana e despois para cantar toda esa agua pues, hubo queixas por eso e agora recuperouse eso e nada máis. Pois nos alegramos de que este solucionado, porque levamos días escoitando queixas a este respecto. Si, estaba aquí, estaba. No decreto 887, a alcaldesa ordea a práctica de actuacións previas en relación con as publicacións nas redes sociais vencelladas a hojes de muros e as manifestacións verbais por parte de algúns traballadores municipais que advirten dun posible trato hostil e ameazas e coaccións por parte de algúns traballadores do GES con outros compañeiros. Gustaríanos saber se esas actuacións previas se concluíron e se chegaron a algún... Non concluíron aínda, están en fase de investigación. Moi ben. E vamos a preguntar se tiveron algunha mesa de negociación co personal do Concello en relación ca aprobación da RPT, pero bueno, xa podemos comprobar que non, que a xente lle está reclamando que convoque unha mesa, o sea que entendemos que non houbo ningunha. Nos gustaría tamén saber se houbo algún avance na elaboración dos orzamentos para vender o exercicio. Pois estánse valorando os proxectos que se van a incluir nos orzamentos e, señora González, quere facer vostede algún... que efectivamente, está contestando ben a señora alcaldesa. Estamos valorando os proxectos que vamos a cometer no próximo exercicio. Estamos remodelando as partidas debido ás aprobacións das novas tasas e precios públicos, entre eles a do lixo,
E unha vez todo eso posto en orden, pois traeremos a primeira proposta de aprobación do orzamento. Bueno, como decía tamén antes, este é o terceiro pleno seguido, entre que os asuntos da orde do día, pois, bueno, neste caso era o único punto, pois traballadores municipais piden a compatibilidade para traballar fora do Concello. Todo o tema que comentaba do GES, o que nos encontramos estes dous últimos plenos na porta da xente protestando, o que nos leva pois, á conclusión de que a política de persoal que están a levar a cabo pois, que non é que é bastante cuestionable, vamos. E nos gustaría saber se se plantexan algún cambio ao respecto. Mire, vostede sabe por que a xente, os traballadores que piden a compatibilidade pídena porque teñen un salario miserable. Bueno, non lle vamos a chamar miserable, pero sí moi baixo. E sabe de quen herdaron ese salario? Non o herdaron de nós. Non, ese salario non o herdaron de nós. Hai que ter unha cara de cemento armado para vir a dicir que, por que piden a compatibilidade? É certo que eu comprometíme dende o primeiro día a aprobar a RPT e ainda non está aprobada. Eu asumo esa responsabilidade que teño en riba e é un compromiso que eu teño cos traballadores de presentarlle un proxecto de unha proposta de RPT que intente non pode ser a panacea porque a panacea non existe, pero que polo menos intente solventar os problemas máis graves que teñen. Pero é que resulta que non é culpa deste goberno que haxa traballadores que non teñen ningún tipo de complemento. Porque vostede estivo 4 anos aquí, e en 4 anos non nos solucionou. E chega agora a dicir, estádelo facendo mal. Pois polo menos estamos lle poñendo máis interés do que lle puxo vostede. Xa se ve. Señora Monteagudo. Xa se ve. Estou no meu turno, non? Digo eu. Ou tampouco podo falar no meu turno. Porque vamos, é o que me falta xa. Entendo que non se plantexan cambios, van a seguir cas denuncias, cas na inspección de traballo, cas protestas, cas campañas e cas demandas, bueno, seguindo abrindo expedientes informativos, hai que ter cara a súa, porque vamos, o sea, é xa o colmo dos colmos, vamos. De todas formas, rogamos que valoredes un cambio de atitude, vale, e igual, pois tamén un cambio de caras na vosa relación cos traballadores. Vale. Gustaríanos saber se houve algún avance nos pregos do Camping a Bouga. Pois estáse traballando neles. Gustaríanos saber se houve algún avance no tema do tanatorio, algunha novedade. Houve máis reunións coa empresa concesionaria, sí. Moi ben. Gustaríanos saber para cando van os parques de Esteiro e Muros, que tivemos un pleno urxente en maio, quero recordar, e que seguimos aquí. Pois mire, fíxose un requerimento por parte da Deputación para correxir unha cousa no proxecto e tivemos a mala sorte de que a arquitecta que redactou o proxecto estivo de baixa, tivo un problema de saúde e estivo de baixa. En canto se poida solucionar este requerimento, xa está avisada, contamos con que o proxecto este xa listo e díxonos que a finais desta semana, bueno, se está para a semana entra en tempo. Pero eso, hai que solucionar este requerimento e a arquitecta, pois... Eso xa non lo contou no mes de... Sí, e sigue de baixa. Hai baixas que duran meses. Vale. Non se dan conta. Díxonos que había un requerimento, non nos dixo da baixa, además. Solo nos dixo que había un requerimento e que o contestaran, pero non o deberon de contestar. Ainda, vale. Bueno, por a nosa parte tamén estamos esperando polo investimento do Pozo do Cachón, que tampouco sabemos se vai chegar, pero bueno, seguiremos preguntando en outro momento. Por lo de hoxe nada máis, moitas gracias. E os van cantar lo do Pozo do Cachón. Bueno, sobre o Pozo do Cachón direi que, bueno, anunciaremoslo probablemente en breves. Hai financiamento para as pasarelas. Da Diputación de La Coruña. Non, as pasarelas non son da Diputación da Coruña. A pasarela non. As pasarelas son do GALP. A cuberta era que iba a ir a Diputación. É un investimento da Diputación da Coruña. Sí.
O Pozo do Cachón é un investimento da Diputación da Coruña, un compromiso que ven facer o Concello de Muros Valentín, o presidente, hombre, nos alegramos todos os muradanos. Bueno, vamos a respetar o bo discurrir da sesión, por favor. Venga, é verdade. Partido Socialista, quer engadir algo? Quero facer un rogo. Señora alcaldesa, le ruego que en el tema del RPT, que por favor, los que llevan persoal, e vostede misma que leva o da mesa de negociación, que se tome unha actitud totalmente distinta a que hubo durante 4 anos polo Partido Popular. Atendémolo rogo. Eu non me vou a rir dos traballadores. Señor Lago Álvarez. Aquí estou eu, e as miñas circunstancias tamén. Vamos a ver. 21:32, un segundinho. 21:33. Ahora sí. Bien, vou empezar igual que empecé nos 4 plenos ordinarios anteriores, facéndolle un rogo, recordándolle, non pasa nada. Tomo exemplo do que ustedes fixeron durante 8 anos, aquelo de petaca, si señor cura de má petaca, é dicir, con moitos temas, é bueno, me vale, ese particular me vale como exemplo. Pleno 10 de agosto de 2022, usted fixe un rogo, textualmente a señora Lago roga que se envíen os decretos actualizados ata o día do pleno, xa que a transparencia xa non é moita, é menos cun mes de retraso. E volvolle a pedir, e volvolle a decir o mismo, e para o pleno que ven, ordinario, pois tanto do mismo. Si valía para usted eso, se era necesario, ten que valer para min, porque tamén me é necesario contar cos decretos o máis aproximadamente posible a celebración do pleno ordinario que corresponda, e co aparataxe electrónico de todo tipo que ten o Concello, pois é bastante sinxelo facer iso. Reitérolle a petición feita xa en plenos anteriores. Volvo cos reparos de intervención, unha vez máis, na orde do día di e dar conta das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Non os recibín. Onde están? Están nos decretos, cando se levantan os reparos. Non é iso que se refiere a lei, alcaldesa. Non é iso que se refiere a lei. Que a relación de bens inmobles da entidade que debía habersenos entregado o día 7 de xullo de 2023, eu sigo esperando por esa relación de bens do Concello. Sigo esperando por ello, lle rogo que se poña a miña disposición. Vamos, tal como dixo, non sei, me escribeu, usted conoce a valedora do pobo, non teño por que vir aquí, que se me dé traslado deles en un PDF, etcétera, a través dun correo electrónico. Bien, Casatas, agradecerlle, a vista do que preguntei no pleno anterior, que xa está publicada de 31 de xullo e as anteriores que non se habían publicado. Non publicada as seguintes, pero porque foron aprobadas hoxe. Moitísimas gracias e rogo acepte o meu parecer favorable a que este rogo pois se cumplira. Licencias de obras no Parque Empresarial de Muros. Teño unha queixa, teño outra queixa, teño oído algo. Hai ahora mismo pois, unhas actuacións pendientes de realizar, que están pendientes de licencia de obra, e o que me din é que desde aquí, desde esta Santa Casa, se lle di que tardarán en informar o equipo técnico 6 meses, e me parece unha auténtica exageración. Por qué? Porque para o parque empresarial son favas contadas.
son tantos metros, é tanta altura, é tanto retranqueo ao camiño, ou tanto de acera, etc. E 6 meses me parece unha auténtica atrocidade. Ahora mismo, que hai posibilidade que, bueno, según teño relación de bastantes iniciativas, pois é moi importante, esos 6 meses hai que transformalos en moitísimo menos. Agora mesmo non hai pendiente ningunha licencia no parque empresarial. Todas as licencias que se deron, todas as peticións de obra, de licencia de obra que chegaron para o parque empresarial, ademais estáselles dando máis dilixencia, porque é unha directriz que ten directamente o Departamento de Urbanismo de que se traten con dilixencias as obras, que se traten todas con dilixencia, evidentemente, pero as obras do parque empresarial co beneficio engadido que traen para o Concello de xerar emprego teñen certa prioridade sobre o resto. Eu non estou en todo momento dentro do departamento e non sei a que ven esa suposta declaración por parte de alguén. Imagino que se referirán a algún técnico de que poden tardar 6 meses, pero non estamos tardando 6 meses en informar sobre as licencias. A realidade é que, a non ser que se refiran a algún permiso sectorial que poida tardar en chegar, que aí xa non é responsabilidade nosa, unha vez que se piden os permisos sectoriais, pois sí que hai departamentos que tardan máis en enviar. Se non se está tardando 6 meses e esas manifestacións eu non lle podo dicir se se dixeron ou non, porque xa lle digo, se non estou presente non podo poñer a man no lume de que non se dixeran, pero non se están tardando 6 meses. E agora mesmo non hai pendiente ningunha licencia de obra no parque empresarial que teña toda a documentación lista. E máis, creo que non hai ningunha que teña documentación presentada. Continúo. Continúe. Rógolle que con respecto ao que acabo de decir fai un momentiño, que pregunte ao Departamento de Urbanismo que é o que hai pendiente. Usted acaba de falar ahora mismo de que non hai nada pendiente, pero eu sí sei de actuacións que hai entregados proxectos que non nos vin aprobados en ningún acta da Xunta de Goberno. E non lle vou dicir que, porque como sabe que teño por costumbre, procuro nin nombrar personas, nin nombrar empresas. E non o vou facer ahora mismo. Pregunte na oficina de urbanismo cantas hai, e xa dará conta para o próximo pleno se procede, porque hai licencias pendientes. Señor Lago Albert, teño a oficina de urbanismo, agora mesmo asegurolle que ben esquematizada e sei ben o que está pendiente e o que non. Se non está resolta unha licencia no parque empresarial é porque non está toda a documentación presentada. Bien, continúo. Tiña previsto facerlle a pregunta sobre os escritos de abogado do Concello Galego, Reglamento de Uso do Galego, artículo 9, unha cousa e outra, xa me di tal, e teño conocimento, a través de algo que me apareceu nas mans de forma normal e corriente, dun escrito de dúplica, eu vin que estaba en galego. Vale, e me dou por conforme, e me daría moitísimo máis, que non teño por que sabelo, que son temas moi privados, que todos os escritos diante do xulgado, presentados en nome do Concello de Muros, se fagan en galego. Continuo. Acerca da fonte de San Xosé, falei en setembro de limpieza, limpiouse o aspecto externo da fonte. Sí. Limpiouse. Foise o día seguinte, incluso creo que do pleno. Pois. Sí, ve que ademais saiu o comentario de xa se foi limpa a fonte. Sí. Bien, estupendo. Eu porque estou así. Con eso me arreglo. Bueno, continuo, estou buscando unha foto
Estou buscando unha foto. No último pleno paseille as fotos e algunha delas non falei dela. Falolle concretamente, agradezcolle a actuación que se fixo na fonte do Castiñeiro, e iba a explicar que tiña pouco caudal, que había unha pedra de entrada, que se arreglou o problema de caudal. O que non se arreglou foi o aspecto que ten esa fonte. Hai que limpiar, Dicir, concretamente, se esa fonte conxuntamente co barrio do Carmen é das zonas máis visitadas. E non che molesto, hoxe non teño máis fotos, non teño máis fotos, non teño máis fotos. Campo de fútbol de Muros, que hai unha foto que saquei como puden, na parte noroeste, onde están os arbolitos, os postes de repetidores, As antenas. Están entrando os xabaríns. Ten toda a pinta. Hai que facer o posible. Xabaríns, hai que facer o posible para que non entre. De alguma maneira, non é unha obra inmensa e tremenda, facer porque non entre. Afortunadamente, ahora mismo está de erva artificial. Se estuvera de erva natural, pois teríamos furados por todas partes. Señor Lago Álvarez, oxalá estuvera na nosa man controlar os terreos os que van ou non van ao Xabarín. Pero a realidade é que ainda prefiro que vayan aquí e que non lle vayan ao millo os terreos da xente. Dentro do malo, ainda... Sí que é verdad que está fusado, pero o Xabarín poslle unha valla e revéntacha. Bien, xabaríns potentes. Acerca da modificación da ordenanza do lixo, no pleno último, cando se aprobou a modificación da ordenanza, falouse de que se había feito unha recomposición do número en aumento do número de posibles contribuintes. Bien, son datos moi personales, pero me gustaría, non agora, que sería posible, saber xustamente cantos contribuintes por parroquia, simplemente eso. Non quero nin nomes, nin DNIs, nin nada de nada. Decirme, en tal sitio tantos, en tal sitio cuantos, simplemente eso, non outra cousa. Pois, sinceramente, vainos complicar un pouco poder darlle ese dato, porque, son datos do padrón, hai que adicarlle bastante tempo a desagregar os datos. Eu podo lle dar o número total, que despois queda o período de alegacións, non? Que igual non todos son. Pero se podemos conseguir o dato desagregado, darémoslo, pero aquí teño que dicir que non o vexo doado. Eu podo lle dicir o número total sin problema ningún, pero desagregalo, pois, vai ser un pouco máis complicado. Bien, se iso se pode facer non é complicado. Se se foi capaz de facelo, teñen que ter direccións das persoas, e cada dirección pertenece a unha parroquia. Non estou pedindo nin nombres, nin DNIs, nin teléfonos, nin nada de nada, que non me interesa para nada de nada. Dos contenedores aterrados xa falamos máis dunha vez. Vamos a ver, o conocemento dunha contestación que dou usted, alguén lle preguntaba, un veciño de Muros, asunto de autorización, uso dun local para realizar actividades de ocio e culturales. Bien, usted pregunta, en contestación a súa solicitud de 27 de setembro, comunico que, sentindo moito, o Concello non dispón nestes momentos de ningún local baleiro que se poda ceder a particulares. Me chama a atención
me chama a atención, bueno, persona que pideu isto, pide autorización, o que escribe na súa contestación, pide autorización de uso de un local para realizar actividades de ocio. E usted contesta dicindo que o Concello non ten un local baleiro, que se pode acceder a particulares. Unha cousa é un uso e outra cousa é unha cesión. Hai un despiste aquí, ou se pode corrixir, se lle pode dicir a este veciño, por si, para ocios tal, o Concello dispón de esta posibilidad ou esta outra de local. No, é que non se lle ceden locais a persoas particulares. Están se lle cedendo a entidades, sí que se lle ceden a entidades, pero non llos podemos ceder a particulares porque hai peticións do máis variopinta. Dende quen quer dar clases particulares nun local municipal que entendemos que non corresponde a quen quer celebrar cumpleanos en locais públicos. Entón tomouse como criterio que non se ceden locais a persoas físicas ou a particulares, como lle quira chamar. Nin para ocio, nin para ningún outro fin. Bien. Vamos a ver. Sí, bueno, isto, por exemplo. O decreto 915/2025, asunto da barredora. Barredora para o Concello, subvencionada pola Xunta de Galicia, pola Dirección Xeral da Administración Local, etc. 27.830 euros. Dous temas. O Concello xa dispoñía dunha barredora. Primeiro, que foi de esa barredora? Que moi pouco uso tuvo, que non se veu por muros escasamente. Mire, a barredora bella está síguese utilizando en algún momento, pero a verdade é que dá problemas mecánicos cada 2 por 3 e agora mesmo é complicado conseguir recambios porque ten moitos anos. É verdade que ten pouco uso, pero as cousas cando non se usan tamén se estropean. Certo que sí. Segundas partes. Polo importe de 27.830 euros se fixo un concurso conforme a lei de contratos. Sí, ademais son fondos Next Generation e asegúrolle que levan unha tramitación estricta. Pediría yo por escrito. Ademais, digolle 27.000 euros, non entra en contrato menor, é unha licitación porque é un servicio. E foi licitado. Pode pedir o expediente, dáselle traslado do expediente sin máis, pero sí. Continuo. Decreto 988 deste ano, de 10 de tal. Vamos a ver. Unha corrección no censo de basuras, non? Como consecuencia de diferentes... Alguén que pide que non se lle cobre o primeiro e segundo semestre do 2025. Con posibilidade como consecuencia de diversas reclamacións de persoas interesadas en indagación dos servicios tal, por inclusión indebida na antedita lista de inmobles que non xeran lixos ou residuos sólidos urbanos, a que, por conseguinte, a súa titularidade ou aproveitamento non leva aparellado o feito impoñible do tributo. E suavemente, que me dá igual, a quen se lle condona este pago é a unha entidade bancaria instalada aquí en Muros. Que eu sepan, a oficina sigue aí no sitio. Pero tal vez, se non pudo ser eso, se refiere isto a algunha vivenda vacía propiedade do banco. Non yo podo dicir porque eu asino os escritos, pero son os administrativos que nos levan toda a tramitación. Asegúrolle que os administrativos que se encargan da xestión dos recibos do lixo son moi cuidadosos co que se lle condona ou non. Que non é condonar, perdón, non é que se lle condone, é que se non é un inmoble susceptible de pagar o lixo, non se lle pode cobrar. Teño que revisar,
pero asegúrolle que se está posto así, pois é que é un inmoble que non xera lixo, que non está recollido na ordenanza. Bueno, se é un inmoble que non xera lixo, pois non sei a que se pode referir. Pode ser unha plaza de garaxe, Pode ser unha plaza de garaxe. tranquilamente. Bien, espero que non sea a oficina bancaria. A oficina bancaria está recollida na ordenanza e di canto ten que pagar. Entón, evidentemente... Bien, bien. Vamos a ver. Non lle falo xa de planchas de ferro nas rúas de Muros, que siguen por onde andan. Do tema do espello de Louro, que ali en Sistamares, que ainda... Que? Está mirando, estou esperando o informe da Policía Local. Oíste? Non. Poño o micro que se... Estou esperando o informe da Policía Local. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias. Bien. Pregunto por saber, que a min non me estorba saber, acerca da solicitud da Costa sobre o edificio Nortón, o edificio que ocupa esta Irana, hubo contestación? Non houve contestación. Hai contestación. Estivemos aínda esta semana revisando todas estas cousas pendientes porque hai moitos requerimentos que se lle fixeron a distintas administracións e non houve contestación. Envióuselle e aí quedou, non houve resposta. Bueno, voulle facer a pregunta do pleno anterior, xa se falou deso, sobre o pos que ven. O 8 de outubro, Tumbatalla, vou a preguntarlle, se pode saber, a estas alturas, pois prácticamente debía saberse, que actuacións pensa cometer con os euros que se destinen que aporta a dotación, que aporta a Diputación. Actuacións de obras. Mire, antes do pos do ano que ven, imos a aprobar aínda un adicional durante este mes de decembro para o que se está acabando a proposta. Que acaba o plazo día 31 de decembro. Sí. Entón, antes do 31 de decembro, evidentemente, teremos o pleno e antes haberá a comisión. Estáse acabando esa proposta, porque, bueno, estamos pendientes de que nos acaben de enviar uns proxectos, os últimos detalles. E non poñamos os do 26 antes de rematar os do 25. Por agora van a vir 220.000 euros, digo así de memoria, 220.000 euros da Diputación neste plan adicional no que se van a incluir unha serie de obras e, bueno, estánse encaixando os últimos números. Pero, bueno, hai moitas obras pendientes. De feito... E non se pode saber un anticipo Pois, mire, primeiro temos que lidiar o grupo de goberno. E unha vez que lidiemos o grupo de goberno e que nos poñamos de acordo entre nós, pois incluiremos tamén o resto da corporación. Pero primeiro vamos a lidiar nós, entre nós, que somos abondas, a nosa proposta. 7, página 8. Bien, volvo a preguntarlle unha outra vez, aprobado en xaneiro de 2024, a modificación da ordenanza de regulamento do mercado. Para canto? Está pendiente. No, É certo que non está lista aí. Bueno, do camping a Bouga xa se preguntou. Bouca relación de postos de traballo. Me contestou no último pleno que hai un borrador e que o seu equipo xurídico pois lle recomendou que non era moi viable, algo así, que se me facilitase unha copia dese borrador. Quixera saber, que a señora secretaria vos deso sabe moito, en base a que argumentación xurídica non se me pode dar copia dese borrador. Un borrador non é un documento definitivo, é un documento que se utiliza para negociar, neste caso, co comité de empresa e logo co resto de traballadores, pero a primeira negociación faise co comité de empresa. É recomendable non filtrar nin entregar estes documentos que son borradores, que non son documentos definitivos, antes de que estén elaborados, para evitar enturbiar ou distorsionar as negociacións. Por iso non se fai entrega do borrador.
é un borrador, non é un documento definitivo, hai obriga de entregar de facilitarlle a documentación definitiva, pero un documento que non é definitivo, que ao final é de uso interno, non hai que entregar. Vale, quedou a pregunta sin contestar no que eu interesaba. Bien, continúo. Falei de relación de bens inmobles, pregúntalle da Inspección de Traballo, da visita de Inspección de Traballo as dependencias do GES, o día 14 de xullo de 2025, pregunto novamente, que pasou un mes, si se ten recibido algún tipo de requerimento ou multa por parte da Inspección. Non chegou nada. Estupendo. Falouse aquí algo, iba a preguntarlle sobre as obras do tanatorio, etc. Non pregunto. Auditoría Consello de Contas, que está realizando, en que fase se atopa, Non o sabemos, ainda non nos la entregaron, pero nós non sabemos en que fase está. Si que é certo que cando viñeron nos dixeron que non eran auditorías rápidas, pero polo de agora ainda non nos la fixeron chegar, non se nos deu traslado, pero non sabemos en que fase da elaboración se atopa. Moi ben, vamos a ello. Vou facer unhas cuantas preguntas que seguramente non ha de ter datos, entonces para que me conteste para o pleno que ven, ou ben, se usted estima, me conteste por escrito. Bien, teño aquí o decreto 966 de 24 do 10. Aparece aí dous pagos por importe de 8.951 euros e outros 5.690 euros a favor supoño, de unha técnica. Me di, vamos a ver, por diseño e maquetación de mapas do camiño da ría de Muros e Noia, o de 8.900, e outro, o de 5.600, diseño e maquetación de mapas do camiño marítimo da ría de Muros e Noia. Me pregunto, todo isto non estaba feito. Non, este son un proxecto que imos en conxunto con máis concellos da ría de Muros e Noia e que ven financiado polo GALP. E a parte que lle corresponde pagar ao Concello de Muros é esa. Non estaba feito, estánse facendo. Bien. Entonces isto se multiplica por 5, máis ou menos. Non exactamente. Muros, Outes... Cada concello fai unha parte do proxecto. Son distintas actuacións e cada concello fai unha actuación dese plan conxunto. Bueno, continúo. A ver se son capaz. Sí, vale. Non me xorto. Decreto 947. 947 é moi completo, hai moito de todo. Aparece unha compañía de seguros, diferentes cargos, por un importe e outro, dous por sumados, os que vin, 33.603 euros. Quixera saber, que non pode ser agora mismo, a que corresponde, a que vehículos, a que seguros seguros de accidentes, a que corresponde todo eso, especificamente. Tal factura... Dígame o número da factura, por favor. Seguramente sexan as da póliza, pero dígame o número da factura e así digo yo con seguridade. Vamos a ver, factura. Factura 2025, bueno... Dígame o número do final. 1360. 1360. 1361. 1362. 1363 e 1364. Se non me equivoco son del Betia, verdad?
Diga compañía, home, non pasa nada, é Pero nin somos personas, transparentes. nin tal, non pasa nada. Eu voullo comprobar, eu creo que fai referencia á póliza, pero teño que comprobalo. Bien, continúo, e vou rematando, Decreto 948. Me chamou a atención isto. A unha empresa, oficina técnica de non sei que, Servicio de aluguer de vehículo e equipamento de apoio a brigadas de prevención e extinción de incendios 2025. 9.800 euros. Ese é o trator, verdad? Dígame o número da factura. Eu creo que é o trator que ven para... 1.619. Non era o trator? Pois, Son os coches das brigadas. pode ser o coche da brigada. Pero, que número me dixo? 1.619. Eu creo que é o coche da brigada, pero bueno, compróbollo e digo yo seguro. As brigadas de extinción de incendios temos que alugar vehículos no verán. Hai unha segunda factura, pero vamos, nada, moi interesante. Cousas necesarias. Formación. Cousas necesarias. Non, e o coche tamén é necesario. Sí. Por supuesto que sí. Onde estoy? Me chama a atención isto. Está moi de moda estas cousas. Concretamente a unha empresa de por alá, Servicio de Mantenimento crea contido 3 tótems meses de xullo e agosto. 1.633 euros. En que consiste o servicio de mantenimento e crea, debe ser a abreviatura de creación. Eses son os tótems digitais que hai. É unha empresa que se encarga de preparar o que sae nos tótems, quen se encarga de telos en condicións, quen se encarga de todo o mantemento. Colocarlle o pen. Van conectados online. Non é o pen, non. Onde vai conectar? Non vai por pendrive, non vai hai conectar? unha persona indo como lle metemos a tele un pen por detrás, non, van conectados online. Aún? Teñen conexión de internet e van conectados online e hai unha empresa que se encarga de preparar a proxección que sae nestes tótems e que se encarga do mantemento. Estou buscando. É unha empresa que se encarga disso e mandase as referencias de que fala e vai imágenes, flexivídeos e aparte Puxen outro aparato porque estou lixeiramente resfriado. Onte me fui vacunar e me parece que vou sufrir a consecuencia da vacuna. Entonces puxen o outro aparato. Porque non entendín, non sei, entendín un LAN. Un LAN. Non. Un LAN é tamén un elemento electrónico. Ben, non pasa nada. Non pasa nada. Xa acabo, vou acabando. Estou enfriando. E non debía. Acabo casi nada. Sí, factura, decreto, bueno, é o mismo decreto sempre, 972, é o mismo decreto. Factura 1581, 1582. Me fala de Servicio de Arqueoloxía Municipal, mes de xullo de 2025, mes de agosto de 2025, cantidades nada, pequenas, 900, casi 1.000 euros, 800 euros. Isto é o traballo que se vai a particulares e ou con respecto a actuacións en chan protegido que temos nós. É o arqueólogo da Oficina de Urbanismo.
Na oficina de urbanismo Sí. estamos obrigados a ter un arqueólogo, Sí, un servicio de arqueoloxía. Ese é o servicio de arqueoloxía da oficina de urbanismo. Pero en actuacións relativas ao Concello. No, as actuacións de particulares teñen que ter tamén o informe municipal. Sí. Unha actuación dun particular en zona do casco ten que levar un control arqueolóxico por parte do Concello. E é eso. Esta persona non está a sueldo, non traballa para o Concello, ou é un externo. É un liberado. É un externo. Ele é un autónomo e que presta os seus servicios ao Concello. Non está aquí nas oficinas, é un autónomo. Informado, bien. Sí, non é un arqueólogo contratado directamente polo Concello. Sí, bien. Distribución cinematográfica, nada. Prácticamente a cabo. Bueno, isto. Que é o servicio de minipuntos? O servicio de minipuntos, por certo, acabamos de recibir a ampliación dos servicios de minipuntos. Son os minipuntos minipuntos limpos. Dase conta un que xa leva moitos anos instalado ao lado da caseta de Roque, do quiosco de Roque, que dase conta de que ali hai un cartel que ten para meter cápsulas de café, pequenos aparatos electrónicos e eléctricos. Pois eses son os servicios de minipuntos limpos. E aproveito para dicir que se ampliou con cargo aos fondos Next Generation, ampliouse o número de puntos limpos e instalouse un en Louro, había un en Muros e instalouse un en Louro, outro en Louro ali en San Francisco, en Serres ao lado do Colexio Ramón de Artaza, en Abelleira ao lado da Marquesiña do Alto do Caño e en Esteiro na Alameda. Instaláronse 4 minipuntos limpos novos. Son minipuntos limpos de proximidade, chámaselle para depositar pois estes pequenos aparatos eléctricos. Bueno, aparatos eléctricos, cápsulas de café, distintos residuos. Moitísimas gracias, me dou por enterado. Rematou? Sí. Ben, pois, se non hai máis robos e preguntas, nada, as preguntas que quedaron pendentes intentaremos contestalas no pleno de xaneiro, e sen máis levantamos a sesión. Boas noites e, se non nos vemos, felices festas. Boas noites.